E, bueno, imos dar a benvida a representante doutros 200 gañadores do ano pasado na categoría de Falcatruans, nesta mesma categoría. Moitos de vós chegastedes aquí de moi diversos medios. Non me refiro a este mundo, refírome agora. Algúns vimos en coche, outros vimos andando, hai xente que colle as bicis e hai xente que colle o bus. A miña máis sinceira honra, porque a xente do bus é unha xente especial e o mundo do bus é un mundo especial. E para falarnos del, temos aquí, dende o Salvador de Madariaga, a Paula Pena. Ai, vou. Ai, perdón. É que últimamente sinto que chego tarde a todo. Vivimos na paradoxa adolescente. Tecnolóxicos, sí. Adiantados ao noso tempo. Mais ben a remolque do reloxo e das circunstancias. Ainda por riba, teño que facer un monólogo con cronómetro. A min Murphy odiame tanto que se me unto de marmelada as costas, caio de morros ao chan. Sen ir máis lonxe, hoxe, case perdo o bus, porque case perdo o ascensor, porque case non atopo o móvil. Vou correndo a todas partes como se foran os 100 metros drama. E non é doado, correr lendo os whatsapps da túa amiga que xa está no bus, narrando como inevitable a chegada del antes que a ti. Xa imos polo San Brandán, polo Eroski, pola señora do bulldog francés. Apúrome e sempre me pasa o mesmo. Chego xusto cando o bus está pechando as portas. Ese momento de contacto visual co buseiro. Ti, esperanza. El, desprecio administrativo. Mírate, como dicindo, outra vez ti. Xa che abrí no martes, non abuses. Pero hoxe tivo piedade. Tranquilízome e finxo que non me falta aire. Hai que entrar con estilo, nunca sabes quen pode estar mirando. E ali, cando lembro algo moi importante. O bus non é transporte público, é un reality show con rodas. Porque no bus hai un sociograma moi claro. Primeiro, os buseiros. Hai dous tipos. O tranquilo, ese que vai pensando, chegamos cando cheguemos. E logo está o outro, o too fast, too furious, línea urbana. Ese que arrinca sin avisar, como se lle pagaren polas baixas civís do touro mecánico. Os que non teñen onde agarrarse van bailando o Swiss Fish ou abaneándose como anémonas en grupo. E os que van preto da barra facendo pole dance ou máis ben versión kebab. E ti vas a cámara lenta tentando chegar a fondo coa túa amiga e polo camiño de todo. Un cani cun tatuaxe no pescozo e cantando unha canción dun musical romántico. Summer loving happens so fast. E ti mirando para el, pensando, este home que parece que vende órganos no mercado negro, e no fondo só quere amor, como todos. E logo, as vellas adictas a TikTok, antes levaban o rosario, agora levan o móvil. Scroll, ai, gatiños, miau, miau, co volumen a tope, ás 8 da mañán. Chega un momento no que non sabes se esa señora baixou algún día do bus ou se leva aí metida dende que instalou TikTok. E ti, aínda non chegaches a metade do bus, en medio da danza do hula hop, pensas, cando rematarán de poñer glorietas? As próximas eleccións non no 27. En momentos así sempre me lembro do meu pai.
Isto é, porque vos non tedes que facer a mili. Quitábasevos toda a tontería. Gracias, papá. Seguro que chego tarde a mili tamén. Pero estaría ben, Os imaginades? Adolescentes do século XXI facendo instrucción militar. Fantasía. A ver... Hola, amiguis. Oxe, no meu canle, get ready with me para invadir Polonia. Neste caso, imos poñer o eyeliner nas meixelas. Quen vería meu pai? E o bus tamén é o lugar oficial do chisme. Ti non o queres, non o desexas, pero rematas enganchado á vida da xente. E agora, todo o bus sabe que a prima de Pitusa deixou no colo Paco porque deulle like a unha do Zumba. Que forte! O mundo da parella semella máis complicado que chegar ao final coa túa amiga. Un ritual de esquivar mochilas, pedir permiso, saltar pernas, outra mochila, unha señora que non se move... Ai! Pero, ao final, chegas á túa parada. Mira, papá, ti pasaríalo moi ben xogando aos militares. Pero coller o 7 ás 8 da mañán, iso non hai maniobra que o convalide. E recordade, a vida é a mellor das viaxes. Sempre que non vayas en autobús.